Que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Faladoiro. Comezamos, como é costume, saudando a todos os que seguen a nosa tertulia a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Di Rajoy que os papéis de Bárcenas non van poder con el. Dende Berlín, Rajoy aseguraba hoxe que ten ilusión, que ten forzas, que ten ganas de seguir a fronte do goberno e que as acusacións sobre supostas irregularidades na contabilidade do PP son falsas. Entre mentres, o PSOE segue pedindo a súa dimisión. Di Rubalcaba, que hoxe, por certo, cumpre un ano como secretario xeral do partido, que Rajoy non está legitimado para seguir no cargo. Ca convulsión política xerada polo escándalo Bárcenas, abrimos, por suposto, a tertulia de hoxe nunha xornada que nos deixa un novo imputado na operación Pokémon, desta volta o alcalde do Carballiño, en a que nos chegan tamén os datos do paro correspondentes a xaneiro. 132.000 desempregados máis en toda España, 12.000 deles en Galicia. A nosa foi a quinta comunidade na que máis subiu o paro. Hoxe sentan connosco a mesa do Faladoiro os xornalistas José Castro, que tal? Pepe, benvido un día máis. Javier Carnota, hola Javier, hola, benvido, e a abogada María Seoane, que tal María? Benvida tamén. Bueno, pois imos empezar falando, por suposto, do caso Bárcenas. O PP dicía hoxe que emprenderá accións legais contra quenes atribúan, quenes publiquen e quenes filtren informacións sobre supostas irregularidades na contabilidade do partido, e iso inclúe tamén o seu ex-tesoureiro Luis Bárcenas. Rajoy presidía hoxe en Berlín un cumio bilateral con Angela Merkel e ali dicía máis ou menos o que dixo o sábado, que é falso que percibira retribucións a marxe da contabilidade oficial do partido, e dicía máis, dicía que o seu goberno é estable e que el ten determinación para seguir adiante. Así que eu fago vos a pregunta, primeiro aos xornalistas, para que me deades a vosa visión sobre este asunto tan de actualidade e que tantas cousas pode xerar aínda. Se credes que Rajoy dixo a verdade na súa comparecencia do sábado, tamén hoxe, reiterando que son falsas esas informacións, se debe dimitir, como lle pide Rubalcaba e lle piden outros dirixentes políticos. Que lectura facedes deste asunto e que consecuencias pode ter? A ver, Pepe, por exemplo. Consecuencias imprevisibles. Inmensas, non? Eu quero creer a Rajoy, quero creer que el dixo a verdade, dixo polo menos a súa verdade, non? O que pasa é que, tristemente, non convenceu. Eu quero creer na súa honorabilidade, e hai moita xente que non duda de que Rajoy sea unha persoa, un político honesto, e gustaríame creer na honorabilidade do Partido Popular tamén, pero teño a impresión de que lles pasou o que lle pasou a aquele individuo que o pillaron en Camallea. E preguntoulle un amigo, e tú que hiciste? Pois yo negar, non? Entonces, que a negativa solo non é suficiente, o que teñen que dar máis explicacións ás moitas preguntas que están no ambiente e que se fai todo o mundo. Como é posible que un tesoreiro, ou xerente, era tesoreiro últimamente do Partido Popular, pero unha persona vinculada a ese partido durante 22 anos, se enriquecera ata ter en Suiza unha conta con 22 millóns de euros, non? Que se saiba, el non tiña unha empresa altamente productiva, ningún salario para aforrar ese tipo de... E depois, claro, os papéis que apareceron aí, os peritos grafólogos din que son auténticos, Bárcenas desminte a situación, pero a quen creer? Entón, hai unha serie de interrogantes que, tristemente, non están aclarados, e o Partido Popular ten que aclaralos ata o final. Caiga quen caiga, como decía a secretaria xeral Cospedal, non? Javier, concorda? Prácticamente, sí, porque o único que se di é o que creo que pide a maioría da cidadanía. Estamos ante unha situación a que vemos que non só con este caso, senón con outros moitos, que os cidadáns observan con perplexidade como todos os seus políticos tiñan un xeito de financiamento que non parecía moi regulamentado. Ao mesmo tempo, neste caso específico do Partido Popular, que foi o que pillaron agora co Carriño do Helao, como noutras veces, ao mellor se ten falado de outros partidos políticos, volve a utilizar o mesmo camiño que todos. Vamos a negalo, vamos a dilatalo no tempo, vamos a intentar judicializalo o asunto de tal xeito que, ao final, sexa o polvo do tempo que sexa capaz de tapalo todo de novo e siga enquistados un problema que cada vez vemos máis evidente. É dicir, España ten un problema
que ao longo de todos estes anos de democracia se veu producindo, que é un problema de corrupción. Entón, este é un momento, eu creo que oportuno. Por que? Pois porque estamos vivindo un momento de cambio, un momento de convulsión, e que están aflorando, ademais, varios casos deste tipo, pero que o máis importante, desde logo, é o que afecta, ou no que se viu afectado directamente o presidente do goberno. Pois a mellor é o momento de que, lonxe de producirse como se está a producir, un distanciamento, un enfriamento das relacións entre a oposición e o goberno, se chegara a un acordo para, ben, eu creo que ten que pasar irremediablemente por un cambio na figura do presidente do goberno, porque se viu afectado directamente no caso, pero ben, na creación dun goberno que en este momento tomara as rendas con confiabilidade suficiente para a cidadanía e que pusera en marcha un cambio nas reglas de xogo democráticas coas que nos notamos e que viron que fallaron, especialmente no que é o propio financiamento dos partidos, non? Que son, eu xa o defendí noutra ocasión aquí mismo, que son, eu creo, considero que un pilar fundamental do sistema democrático, que os partidos teñen que existir. A ver a letrada que temos na mesa. Eu teño que estar, concordo plenamente cos meus dous compañeiros, porque precisamente aí está o meollo da cuestión. A cuestión nuclear de todo isto é a financiación dos partidos políticos. Estamos nunha crise na que a cidadanía non confía, precisamente porque está a pasar moi mal nas súas casas, nas súas economías domésticas, e, polo tanto, eses que son os que van a levar as riendas das súas vidas, que son os políticos e os partidos políticos, teñen que ter a honorabilidade que se corresponde co momento actual. De todas formas, ao haber esa crise de confianza, é máis difícil explicar as cuestións que están florecendo estos días. Houbo, como decía Javier, moitos casos de corrupción, aflorou ese problema, que é o problema, digo, nuclear, a financiación dos partidos políticos, a falta de mecanismos fiscalizadores, a pesar de que houbo xa dúas reformas da lei de financiación dos partidos políticos, eu creo que falla a posta en marcha deses mecanismos fiscalizadores de control de onde salen e de onde entran as financiacións dos partidos políticos, e eu creo que aí está a cuestión. Hai que ir a eso para que non afloren como afloraron, como aflorou nos casos Filesa, Malesa e todas esas, e afloraron nos partidos grandes e aflorarán nos partidos que son os pequenos e chegarán a ser grandes, porque non vamos a esa cuestión, eu creo que principal, aínda que, digo, teñense feito esforzos para cambiar a lei de financiación dos partidos políticos, non é suficiente, porque eu creo que os mecanismos fiscalizadores non están funcionando ou non se están aplicando. Por lo tanto, eso eu creo que é o fundamental hoxe en día, e sobre todo no caso de Mariano Rajoy, do Partido Popular, eu creo na honorabilidade de Mariano Rajoy, creo que ninguén pode poñer en dúbida, e eu creo que hai que poñer en dúbida hoxe o que son eses papéis, e eu creo que non se poden, hoxe, e ademais nos xogamos moito toda a sociedade española neste momento de especial delicadeza, especialmente delicado. Eu creo que nos xogamos moitísimo. Estámonos a xogar, se isto fose certo, toda a democracia, todos os últimos 30 anos de convivencia pacífica e de democracia parlamentaria representativa, que é o que eu creo que se merece toda a cidadanía española. Eu creo que poñer en dúbida eso é unha falta de responsabilidade por parte dos partidos políticos, os demais partidos políticos que están creendo certas estes papéis. E eu creo que aí é onde ten que actuar a xustiza. E se son certos, o dirá a xustiza. O que non pode aparecer, eu creo que os medios de comunicación teñen que facer o seu traballo. Foi o Partido Popular quen, precisamente, cando non era o partido de goberno, senón o partido de oposición, o que puso moitísimo fincapé, precisamente, en expoñer ao público as vergonzas relativas á corrupción dos partidos políticos, pensando que nunca na vida lles tocaría a eles, pero está claro que, polo que se ve polos papeles, non tanto porque non o fixeran, senón porque consideraban
que podían ocultalo Pero mellor. eu creo que os partidos políticos creo que e agora o agora Partido mesmo Socialista Obreiro Español ten que facer a súa labor, que é a labor de oposición e controlar o goberno. Estou absolutamente de acordo con eso. Sí, E eu pero que creo son o os Partido nomes Popular do tocoulle noutro presidente momento. do goberno e de ministros, os que están aí, e os que están implicados, e que o que non se pode considerar é que eu creo que o Pero problema creo que hai que ser é que a mecha prudentes, se Javier. Eu creo que encendeu hai o que ser Partido prudentes. Popular. Eu creo que hai Un que ser Partido Popular que prudentes non neste lle, momento. cando chegou ao goberno non lle importou chegar. Despois, dicindo que non iba a facer recortes, que non iba a facer que non iba a pedir máis esforzos aos máis débiles, que o paro se iba a solventar rapidamente, etcétera, etcétera. Bueno, pois todo eso son esos incumplimentos, acompañados tamén agora da incoherencia co que decían respecto a que nós somos limpos, somos outros os que non tiñan financiamentos, o que está irritando a xente. No, pero vamos a ver, Eso Javier, tamén irrita a xente. Efectivamente, eso é certo, non? Pero eu creo que o problema é tan transversal, é tan global en España que a corrupción é un mal generalizado, porque está afectando neste momento as dúas institucións principais do Estado, que son a monarquía, a xefatura de Estado e a presidencia do goberno, porque o señor Rajoy, con todos os respetos, admitindo que creendo, eu necesito creer que é unha persona honesta, pero está baixo sospeita, porque non está aclarado todo o que se está publicando todos estes días. Pero ao mesmo tempo, en CIO xa vemos o que hai. Hoxe mesmo acaba de ser imputado o seu secretario xeral, non? No Partido Socialista hai que recordar o máis reciente, que son os seres de Andalucía, que, por certo, non sei se o señor Rubalcaba, que hoxe estuvo en Andalucía, dixo algo ou pidou algunha dimisión ali, non? Que tamén, pero vamos, traducido en termos económicos, é incomparablemente moito máis grave o dos seres de Andalucía co do señor Bárcenas, sendo o do señor Bárcenas un escandalazo, mírese por onde se mire, non? Entón, que hai que facer? Intentar erradicar a corrupción, pero é unha cuestión de todos. A min, que non veña o señor Rubalcaba ou o señor Rajoy, o señor número 3 do PSOE, que saleu outro día do Partido Popular, que saleu onte replicando a Rubalcaba. Non sei se era onte González Pons. González Pons. Non me sirve e tú más. A min tampouco. Oiga, analicemos o que ocurre cada un na súa casa, depuremos todas as responsabilidades, erradiquemos os corruptos e limpemos dunha puñetera vez este país, porque é o que necesita a sociedade. A sociedade, como ti acabas de decir, María, está sometida a tremendos sacrificios, a tremendos esforzos para sair desta situación, peleando con todo rigor, con todas as forzas, e resulta que recibe como compensación estas historias dos políticos que circulaba o diñeiro por ali sin saber de onde viña, nin de onde non viña, utilizábase pouco se utilizaba, en fin, é todo moi lamentable e isto conduce, abócanos a unha crisis profunda do sistema e do Estado. Se non se aclara, claro. Eu estou absolutamente de acordo en que non vale el e tú más, a min tampouco me vale, desde logo, e o que ten que haber aquí é unha investigación rigurosa por parte da Xustiza de onde veñen eses 22 millóns de euros que tiña Bárcenas en Suiza, por que se fixo con todos estes cartos e, por suposto, investigar ese listado de supostos pagos, de presuntos sobresoldos que outros negan, non? Que os receptores, os supostamente receptores deses cartos, negan. Por lo tanto, eu creo que aquí ten que entrar a Xustiza e eu alabo, e estaba dicindo, a función dos partidos da oposición, que teñen que controlar e fiscalizar, e teñen que criticar, e teñen que facer tamén propostas, que tampouco están facendo moitas. Pero de aí a que veña o señor Rubalcaba, que estivo en gobernos xulgados xa, e ademais a Xustiza dixo que había en Malesa, en Filesa, etc. Que veña o señor Rubalcaba a ser o garante de que? O garante do futuro, el. Quítate, Mariano, para ponerme yo. A min eso de verdade que non me vale, é dicir, terá que ser outra fórmula. E eu digo que caia todo o peso da lei sobre aqueles que meten a man, que están financiándose irregularmente, pero aí sí que hai que ter un gran acordo
E eu abogaría por eso, É que porque no fondo o Partido Socialista Obrero nos Español costa e decirlo, os pequenos María, se pero é así. senten e acorden unha financiación dos partidos políticos absolutamente transparente e con luz e taquígrafos. Pero eu que creo que o que abriu Rubalcaba, e a mellor hasta o fixo sin querer, fíjate. O da dimisión. Foi a posibilidade de que se marche todo o mundo. É dicir, que se tranquilice este país, que si se vai a mitad dos diputados Pero que hai dixo en que se este iba momento, del terá que coller tamén a maleta. Eu creo que tamén ten que coller a maleta. E el, o sea, non personificando en el, sino en toda unha xeración que eu creo que ten que marchar, é que quedou demostrado. É dicir, non é unha xeración, e non o digo a nivel idade, porque haberá xente da súa xeración por idade que igual fai falta para recuperar, ou porque precisamente non quiso estar con eles, ou porque que se me entenda ben que non é unha xogada de limpeza xeracional, senón que toda a xente que en este momento estivo, ou nos últimos anos estivo implicada en este tipo de financiamento, pois porque así uns vai los outros, sabendo uns dos outros precisamente, o permitiron, pois eu creo que ten que dar paso a xente nova que está mesmo dentro dos partidos, é dicir, e habrase moita xente ademais que nun clima diferente, con outras reglas de xogo tamén, estaría máis disposta a participar en política que agora non o fai. Por lo tanto, eu creo que non nos viría mal ese tipo de renovación, que eu creo que a sociedade ademais o demanda, e que cando Rubalcaba falaba de... Eu creo que non se atreviu precisamente a decir ese quítate tú por ponerme yo, porque sería absolutamente... Eu creo que provocaría a risa do auditorio, sobre todo pola maioría que en este momento ten o Partido Popular, ganada nas urnas moi recentemente, non? Pero o que sí creo é que precisamente, pois eso, o primeiro que hai que facer esa limpeza das persoas que aparecen directamente implicadas como xesto por parte das organizacións de que queren chegar hasta onde xa está a ferida limpa, non? E a partir de aí reconstruir un sistema sobre todo onde o principal tiña que ser a transparencia do que se gasta, que non pareza moito o que se gasta en facer unha democracia, porque dá a impresión de que é que se eu lle conto a alguén o que me costa o espectáculo dun meeting neste momento, pois pode parecer moi duro. Bueno, pois a mellor non o parece, e senón, pois a mellor hai que facer uns mítines moito máis austeros, estimados amigos. Mítins austeros e festas tamén austeras, non digo por esas comilonas, informacións... etcétera, esas paparotas famosas que esa houve ao longo da historia, que, bueno, xa se foron moderando, non? Pero, oye, pois todas estas cousas haberá que a medirlas. O mellor é que estiveran pois todas postas ahora nas páxinas web, etcétera. Hai a capacidade de transparencia que permite a rede é impresionante. E sobre todo tamén aqueles que aportan as donacións, que tamén sexan transparentes e digan a quen e canto aportan as donacións, porque o que non é de recibo é que todas esas empresas que donan a todos os partidos políticos permanezan ocultos, é dicir, eu creo que tamén ten que aflorar eso. En Estados Unidos faixe así, dan a cara uns e outros, os que entregan e os receptores, polo tanto, eu creo que, vamos, sería precisamente o matiz que aquí falta. Sí, eu creo, María, que ti sábelo ben, ademais, co que teñen que facer os partidos é cumplir a lei. Hai unha lei de partidos, de financiación dos partidos políticos de 2007, e se uns e os outros cumpliran con esa lei, ao mellor non estábamos falando dunha serie de circunstancias que están en torno a este caso, non? E despois actuar con máis transparencia. O que pasa é que, claro, iba a decir que non todos os políticos son corruptos, é dicir, hai moitísima xente honesta, afortunadamente, en este país, en todos os países, pero tamén hai moitos políticos que por acción ou por omisión, sabendo o que está ocorrendo no seno das súas formacións, non dan a voz da alarma nin denuncian o que está ocorrendo. E iba a decir, ademais, en relación co que decía Javier de Rubalcaba, que pideu a dimisión de Rajoy. Evitou esa palabra en todo momento, pero sí, vamos, bueno, para vos entendedores... Que se marchara, vamos. Sí. Bueno, el cumpleu o seu papel, evidentemente, de xefe da oposición, e a Rubalcaba van este tipo de terreos moi embarrados. Pero a crisis é tan profunda que Rubalcaba tampouco sería o relevo. Onte sale unha enquisa no periódico El País, un estudio, un sondeo de Metroscopia, e na aprobación da xestión e na valoración de Rajoy e Rubalcaba, Rajoy sale mellor valorado que Rubalcaba, o cual é
auténticamente dramático para o propio Rubalcaba. Non credes entón que pola debilidade de Rajoy vai a sair reforzado Rubalcaba, que vai a consolidar o seu liderazgo? Eu creo que non. Eu creo que ahora mismo estamos nun momento que eu creo que sí que é aproveitable nese sentido, é dicir, non hai grandes liderazgos e son os propios partidos os que irían enchendo os vasos comunicantes, non? Creo que neste momento o vaso que maior que o incremento sufriría sería precisamente o de Esquerda Unida. O máis probable é que a tendencia é esa que aos indignados e a protesta, unha vez además que fallou ese voto hacia a abstención fora cara a Esquerda Unida, non? Pero sí é certo que en este momento os propios partidos poderían sufrir esa catarsis con máis facilidade que se tiveran un liderazgo, un hiperliderazgo, non que os protexera electoralmente, non? A mellor é un bom momento para iniciar ese tipo de diálogos sobre como encetar os próximos 30 anos, non? Como acometer esos próximos 30 anos de democracia con outro tipo de financiación. E sabes o que pasa? Que a transición, que foi tan rica políticamente, democráticamente para este país, están matando agora nun fango de corrupción. Este é o tráxico da situación. É dicir, foi degenerando tanto o sistema, pero en todas as institucións, porque todas as institucións agravouse a situación ca crisis, non? Pero viñas arrastrando o problema desde atrás, antes de 2007, de que empezara a crisis. E foise deteriorando tanto todo o modelo democrático que ahora mesmo estás enterrando a transición nun fanagal de corrupción tremendo, sin que se vexa un recambio político importante que encandile, encante a este país. É un pouco o modelo económico da construción, que non houbo sustitución por nada a toda agora, e desde o punto de vista político estamos en esa mesma situación, que non hai unha xeneración de recambio. Bueno, pois dese fanagal de corrupción que nos trae tantos e tantos casos, imos seguir falando a volta da publicidade, porque hai máis asuntos polos que quero preguntarvos. Facemos un pequeno descanso, volvemos de contado no Faladoiro.